Bueno, boa tarde, aquí estamos de novo. Dime que comece xa porque, como temos 3 conferencias pela tarde, gustaríamos ter un debate, se non vamos demorar moito. Ben, eu son Rebeca Blanco Roteas, nos coñecemos desta mañán, son arqueóloga e a miña investigación céntrase na paisaxe fortificada da fronteira que se construe concretamente no período da Guerra da Restauración como consecuencia da guerra que se inicia nese momento e todo o proceso constructivo que hai despois. É un pouco do que os vou falar hoxe, tentando non solaparme moito, polo menos non en toda a parte inicial, si igual na última parte, coa conferencia que me tocou dar onte dentro de outro contexto de outras xornadas sobre patrimonio e ríos. Bueno, como xa dixen pola mañán, creo que esta é unha oportunidade para falar de nós, para falar dos nosos procesos de construcción da paisaxe, da identidade, arredor do concepto de fronteira e arredor do concepto de patrimonio. En concreto, vou falar da fronteira fortificada, dun proceso de fortificación que ten lugar ao longo do século XVII, o que pasa despois deste momento, e quería falar, aínda que no título está posto patrimonios, construccións e identidades, vou a mudar a orden e falar de construccións, patrimonios e identidades, na liña que está aquí. Estes tres patrimonios, construccións e identidades son os eixes dende os que vamos a analizar ao longo de todo o congreso e ao longo en concreto desta tarde, como na fronteira, durante a Idade Moderna, comezou un proceso de transformación no territorio que aínda hoxe segue a mudar e que continuamos a desconstruir desde un punto de vista da investigación para intentar comprendelo, por unha parte, dende a transversalidade do territorio, de todos os procesos que teñen lugar nese territorio, pero tamén dende a complexidade do que é unha paisaxe cultural transfronteiriza con todo o que eso significa. Ben é certo que, como vos decía, mudei a orde porque creo que primeiro debemos falar de construccións, é dicir, de todo aquelo que se construe no territorio, as construccións, a propia paisaxe, as infraestructuras que a ordean ao longo deste proceso histórico, de patrimonios, que son aquelas entidades nas que se converten as construccións unha vez que se dotan de sentido, como veremos, e de identidades, do que se falou moito esta mañán e do que a min gustaríame incidir na última parte da charla, tanto como resultado dunha parte dos procesos de patrimonialización que tiveron lugar nesta fronteira, como tamén como resultado da relación entre a sociedade e o patrimonio cando este se asume como propio, que é o que nos gustaría que pasase na fronteira e polo que levamos traballando tempo. A fronteira fortificada, como comentamos, pretende, baixo este título tan xenérico, a través deste congreso pretendemos un pouco analizar as distintas materialidades, inmaterialidades, realidades pasadas, presentes e futuras, a través de diferentes proxectos que encádranse na mesa fronteiras que separan. Neste caso, entendemos a raya, entendemos esta liña como elemento separador nun proceso de construcción moi concreto a raíz da Guerra da Restauración, nunha perspectiva tanto territorial como específica, como veremos na última parte, na conferencia que dará o profesor Luis Fontes, centrada nunha das cidades fortificadas da raya, no caso de Valença. Polo tanto, encádrase esta charla nun concepto de fronteira como elemento delimitador dun territorio, como elemento de separador de dúas realidades xurídico-administrativas, como separador de países, como límite, que logo xenera outras maneiras de entender a propia fronteira.
O proceso de construcción desta fronteira que nos interesa vai parella a propia construcción dunha fronteira fortificada, dun proceso de fortificación dunha raya, dun territorio. Que iníciase coa construcción dos estados modernos primeiro e do Estado-nación despois. Esta fronteira moderna hispano-portuguesa ten o seu precedente nunha fronteira histórica que se deseñou ao longo dos séculos XII e XIII e que quedou prácticamente configurada a partir de 1297. Desde época temprana, a realeza buscou puntos de apoio para a súa estrategia de empoderamento político-administrativo, incentivando a construción de núcleos de poboación, como poden ver nesta imaxe, ao longo das márgenes do río Miño, o cal constituía unha importante vía fluvial de penetración hacia o interior de ambos reinos, dende o océano, no sentido este-oeste. Do mesmo modo que, en paralelo, a ambos márgenes circulaba unha vía terrestre que unía as poboacións principais neste momento consolidadas a través da construción dunha serie de cidades fortificadas. Existen tamén outras vías que van a atravesar o territorio en sentido norte-sur, salvando o río Miño a través dos pasos de barcas, a través das pontes, e precisamente nestas zonas onde se van localizar estes pasos xa históricos onde foron surdindo os núcleos de población máis importantes da fronteira ao longo da Idade Media que foron fortificados nos séculos XII e XIII. Volvemos á imaxe que ponía pola mañán Iago Seara, porque é unha maneira de conceptualizar moi ben esa idea da construción dunha serie de recintos urbanos fortificados nas zonas dos pasos. Aquí teñen a imaxe de Valença, que neste momento muda o nome de Constanza a Valença do Miño, e enfrente a cidade de Tui con esa catedral na zona alta. Precisamente esta dualidade, esta construcción en torno aos pasos de barca, será a presencia dunha serie de poboacións enfrentadas a un e outro lado da fronteira que se irán consolidando ao longo do tempo, amurallándose ou construindo neles un castelo que é propiedade do monarca e que domina unha rede viaria que ordenaba a rexión, iniciando así a fortificación da raya. Neste mapa de Antonio Anglés, de 1762, que nos utilizamos moito porque aparecen debuxados esas estructuras duais na fronteira con unha fortificación en un no outro lado dos pasos, así como toda unha serie de fachos nas liñas altas da serra, sérvenme para mostrar os núcleos de poboación que neste momento, na plena Idade Media, existen en todo o Miño. Na zona da Guarda habería unha pequena poboación amurallada, en Camiña xa hai unha construción dun castelo tamén coa súa propia sistema de amurallamento, a vila de Benalona de Cerveira enfrentada á da Barca de Goián, Tui e Valença, como ven, é unha realidade dual en torno ao Miño. Este paisaxe defensivo concentraba os núcleos de poboación en zonas, como digo, de paso sobre o río Miño. Volvo a poñer tamén a mesma imaxe de Iago, non sabía que as tiña, pero como ven, e como comentaba el pola mañán, son imaxes bastante recurrentes porque falan do que era a fronteira nese momento. Eu neste caso quería mostrala porque é prácticamente a mesma, non a mesma perspectiva, porque ten un zoom sobre a cidade de Valença, que mostraba a imaxe de Duarte de Armas. Poden ver aquí a cidade de Tui, amurallada, con os restos desta muralla que ven por aquí, e a catedral na zona alta, pero como dende Valença están controlando que pasa ao outro lado do río, e esta sería a zona, como ven, de paso de barcas, onde aparecen representadas esas barcas.
Como digo, esta serie de núcleos de población enfrentados a un outro lado da fronteira e situados nas zonas de paso do río Miño vai condicionar a estructura defensiva que se levou a cabo en época moderna, cando a fortificación anterior considerouse insuficiente ante os avances da artillería e da nova articulación dos exércitos da época. Aquí teñen outra imaxe dese paso de barcas, este que ven é parte da planta de Valensa, aquí está representada a barca nesa zona de paso e aquí iniciaríase a zona de Tui. O que vemos hoxendía é apenas un camiño que chega ao borde do río, que era onde remataba o paso de barcas do lado portugués, é a marxe de Valensa. E hoxendía moitos deles están reutilizados por pontes ou por ferris ou por outras estructuras de comunicación que permiten o paso, a circulación entre un e outro lado do Miño. Este en concreto, o Ponte da Amizade, que une a vila de Goián con Lobelle, que pertenece á Vila Nova de Cerveira, localízase onde estaba un dos pasos de barcas entre Vilanova de Cerveira e Goián. A Guerra da Restauración é o marco histórico que vai motivar esta transformación da paisaxe en toda a zona do Miño, en toda a raya en xeral, pero a zona do Miño en concreto, que é a que nos interesa. Como saben, desenvólvese, non vou dar moitos datos sobre este evento, pero simplemente por situarnos históricamente, desenvólvese entre 1 de decembro de 1640, momento no que o Duque de Braganza é proclamado rei de Portugal en Lisboa como João IV, e o ano 1668, que é o momento no que se firma o Tratado de Paz que supón a independencia de Portugal. E, basicamente, é un feito que ven dende a anexión do reino por parte do Imperio Hispánico en 1580 por Felipe II, do que nos falará mañán Fernando Bouza. O 1 de decembro devolve a nación lusitana ao seu estado primitivo, en palabras do propio Bouza, e restaura a súa condición de reino per se. Esta guerra, na zona que nos interesa, na zona do Miño, ten fundamentalmente 3 grandes campañas, non son campañas como tal, pero é o momento no que teñen lugar os períodos máis activos de guerra nesta zona, que son esas 3 que teñen aí, entre 1642 e 1644, entre 1657 e 1659 e entre 1661 e 1665, con preponderancia dun dos dous países en cada un deste período. Foron campañas discontinuas, espacial e temporalmente, que dependían basicamente das disponibilidades logísticas de persoal e material. Foi unha guerra con escasos medios especialistas, cunha gran importancia táctica da artillería, das armas de infantería, dos enxeñeiros, e que xogou un papel moi importante na construción dunha serie de fortificacións abaluartadas en todo o período, nas diferentes campañas en todo o período de guerra. Estamos falando desta zona coñecida como a raya húmida, que é o espazo no que o río Miño constitúe a fronteira entre España e Portugal na zona do sur de Galicia. Este mapa, que é un pouco similar ao que poñía antes de Alexandre Anglès, de 1762, é o que mostra, é un dos que mellor nos mostra esa estructura defensiva da fronteira, con toda unha serie de fortificacións nesas zonas de paso, como comentaba antes tamén a representación dos fachos en altura. E esta imaxe, que é unha recreación dun dos ataques que ten lugar en 1657 por parte dos españois situados no lugar de Porto, que este lado que teñen aquí, contra o Castelo de la Pela, que aínda non se modernizara, aínda non fora transformado, de feito non foi transformado como tal nunha estructura defensiva de época moderna. Como ven, o impacto que producen as armas pirobalísticas, as armas arrosadizas contra este tipo de castelos, produce un efecto que é o que leva
destrúe as murallas, fai que se caiga e permite o acceso ao interior dos recintos fortificados dos soldados do exército enemigo, foi un dos motivos que levou a necesidade de modernizar este tipo de estructuras que xa non defendían a poboación contra un tipo de armas para as que non estaban preparados. E precisamente este tipo de introducción de armas de artillería o que conleva a modificación desta estructura defensiva na que tiñamos unha poboación fortificada enfrontada do lado portugués ou do lado galego enfrontada á súa parella no outro lado do río, a unha paisaxe, como ven nesta outra zona, onde toda ese sistema defensivo da fronteira vaise complexizando mediante a construción de novas estructuras que protexen a poboación anterior, pero de toda unha defensa en torno a elas, que o que fai é evitar que os exércitos contrarios penetren de cara ás cidades que estaban nese momento amuralladas. Este sería, por exemplo, o caso de Salvaterra, que é ocupada en 1643 polos portugueses, é tomada por eles, inician a modernización do castelo dos condes de Salvaterra que ali existía e o exército español o que fai nese momento é, en torno a ese castelo de Salvaterra, construir toda unha serie de defensas xa modernizadas, de estructuras térreas, é dicir, feitas con materiais de terra, en todo o entorno que impiden o paso do exército enemigo tanto pola vía que comunica a Fillaboa con Tui, cortando o paso do río Tea, como de cara ao norte, cortando ese paso por Aitona. Ben, entón, toda esta estructura complexiza esa defensa posterior, esa defensa en torno ás poboacións, como veremos. Ben, para estudar este proceso, comentei onte que o que nos fixemos foi aplicar un modelo de xestión de patrimonio que se denomina a cadea de valor do patrimonio cultural, que o que fai é, mediante un proceso de investigación da materialidade que deixan este tipo de fortificacións no territorio, analizar, por unha parte, identificar que elementos forman parte deles, despois documentalos, despois significalos, despois valoralos, despois conservalos, valorizalos e, finalmente, traballar no que é a recepción de patrimonio ou coas comunidades locais. No primeiro proceso sería aquelo que corresponde á parte da charla que se denomina construccións, no que o noso traballo consiste en saber que tipo de elementos conservamos desta defensa do territorio construída no século XVII na zona do Miño e documentar o seu estado de conservación, a que tipo de estructura corresponden e como se significan na paisaxe. A segunda parte, que son os patrimonios, sería dotar de sentido a esos elementos materiais e pasar de ser unha simple arquitectura ou unha simple modificación do territorio a ser un patrimonio, é dicir, sancionalo como algo co que a sociedade nos identificamos, co que os especialistas nos identificamos e consideramos que ten un interés especial para a súa conservación, a súa posta en valor, etc. E a última parte sería a construción de identidades na que traballamos de maneira conxunta coas comunidades locais e non só locais, en este caso que afectan o patrimonio en xeral, para entendelo como propio, para identificarse con el e dese xeito contribuir á súa conservación de cara ao futuro. Con todo elo conseguimos xerar narrativas, é dicir, conseguimos dotar de contido aqueles elementos patrimoniais que neste caso, en relación coa fortificación da fronteira, nos interesa coñecer, explicar, conservar e poñer en valor. E para eso necesitamos dotalos de contido. Ben, vamos a falar entonces de construcción. Nesta parte quería mostrarvos un pouco
como estudamos este tipo de paisaxe, como analizamos e identificamos este tipo de construcións e como as estudamos para pasar logo a convertelos nun elemento patrimonial. E quería empezar polo concepto de fortificación. Hai moitas definicións de que é unha fortificación, pero eu unha das que gosto moito de utilizar é a de Foucault, que definiu unha fortificación como a sometría das fortalezas anteriores do século XIX como unha arquitectura pensada para vixiar o espazo exterior. É dicir, un lugar dende que o que nos controlamos o que pasa fora del e, en certo modo, protexemos o que hai dentro. Tamén unha fortificación, unha arquitectura pensada para reseitar o atacante, é dicir, para evitar que o que intenta entrar nela poda facelo. Ao mesmo tempo, é máis para isto realmente que para pensar no benestar do que habita esa arquitectura. A idea que está detrás é a defensa do que hai no interior dun espazo, vense a unha poboación ou a unha escala maior un territorio, e que acaba guiando un pouco a busca no século XVI e XVII, en época moderna, de novas formas para a defensa que o que fan é intentar acadar unha xeometría que fose convinte ao tipo de fortificación que interesase naquele momento concreto histórico. Pois as fortificacións medievais responden a un tipo de arte militar que está moi relacionado con unha estrategia e con un tipo de armas, igual que as modernas responden a outro tipo de arte militar, uns principios defensivos da fortificación baluartada e a un tipo de armas específicas que se utilizan nese momento. O que nos pretendíamos analizar neste traballo é como se pasa da imaxen superior á imaxen inferior. O que temos arriba é o que hoxe en día se conserva do castelo construído por Don Dinís en Vilanova de Cerveira, que, como ven, ten unha planta circular, unha serie de torreóns, que responde a un tipo de fortificación militar que é característica da Idade Media, neste caso ten unha barbacana exterior, e a isto outro, que é esa imaxen de Valença, na que poden observar que, en vez de xa non temos forma redondeada, sino elementos abaluartados, esas puntas de flecha que sobresaen da fortificación, que envolven a cidade que está dentro dela, que tamén ten unha estructura anterior medieval, e como ven se va escalonando en altura dende a parte máis alta, que é onde está a poboación, ata a zona máis baixa, que é onde se encontra o glacis, ata morrer no río Miño. Responden a estrategias totalmente diferentes. Hai esa imaxe que tamén víamos pola mañán da cidade de Valença, da que logo nos falará Luís Fontes, na que temos esa parte medieval rodeada por un recinto abaluartado, a obra coroada que protexe a entrada principal á vila e toda unha serie de estruturas, unha serie de defensas exteriores como son as medias lúas, os rebelíns, os camiños cubertos, os fosos, etc., que son elementos característicos da fortificación que se construe neste momento. E todo isto dominando o río, e todo isto mantendo un diálogo coa cidade do lado contrario, que é a cidade de Tui, que é esta que está aquí. Este plano de Gonzalo Luís da Silva Brandao, de mediados do século XVIII, mostra moi ben esa transformación, mostra moi ben como é a planta do castelo medieval que temos en Vilanova de Cerveira e toda a estructura abaluartada que a envolve e que recolle a vila que fora nacendo extramuros dende a baixa Idade Media e que quedara fora desa protección que supoñían as murallas. Ademais de conter este Ornabeque que está volcado ao río cara a unha das zonas de paso entre o lado galego e o portugués. Ben, cando nos empezamos a traballar aquí, o que pretendíamos era entender ou intentar entender a través da materialidade que pasara entre esta imaxen, entre o que sería, se pudiéramos facer unha foto fixa
do que sería a fronteira en época medieval sería algo parecido a isto, e o que pasa a transformación que se produce con motivo da guerra. E vamos centrarnos para entender como estudamos isto na zona concreta que hai entre Goián e Vilanova de Cerveira. Neste lugar consérvanse un conxunto importante de fortificacións, non todas elas coñecidas e non todas elas visibles, que son, por unha parte, aquelas que se localizan entre as poboacións de Goián e Vilanova de Cerveira en torno a eses dos pasos de barca, e esta outra de aquí, que é o Forte de Medos, que foi construída polo exército galego, precisamente cando os portugueses ocupan Goián e construen aí todas as fortificacións. Excepto a fortaleza de San Lourenzo, que hoy en día se conserva e que se construe con posterioridade a firma do Tratado de Paz, e a Torre dos Correa, que hoxe en día prácticamente non nos quedan nada dela, todas as fortificacións que se fixeron en Goián, no territorio galego, foron construídas polo exército portugués. Foron construídas polo exército portugués en 1663, cando este, como digo, ocupa a vila de Goián. E en resposta a eso, os galegos se posicionan nunha zona alta ao norte, que é a zona de Estás, onde construyen o castelo de Medos ou de Santiago Carrillo, precisamente para evitar que o exército portugués dende aquí penetrase cara a Tui ou penetrase cara a Guarda. Ben, nós o que fixemos neste caso é partir da documentación histórica, intentar documentar todas as representacións que tiñamos destas estructuras, tanto das galegas como das portuguesas, ao longo da diferente planimetría coa que contábamos a partir do século XVI, fundamentalmente. Esa é a imaxe do Castelo de Vilanova de Cerveira e esta é a única imaxe que tenemos do forte da barca, onde estaba a barca de Goián, máis ou menos onde algún de vos que coñeza o lugar de Goián, onde se collía o ferry para ir a feira a Vilanova de Cerveira, había ali unha pequena fortificación que en teoría rodeaba con 4 baluartes o que era a anterior Torre dos Correa. Tamén contábamos para esta zona, e é un dos lugares onde mellor se conserva, bueno, onde máis planimetría conservamos do que sería a fortificación dun e do outro lado do Miño, tanto as fortalezas que, como digo, deseña Miguel del Escol para o lugar de Goián en 1763, que se construen entre 1763 e 1764, que por unha parte a fortaleza de Nosa Señora da Conceição, que estaría onde hoxe está o centro da vila de Goián, o Forte das Chagas, a Torre dos Ratos, e este que é o Forte da Barca, que según nos pon nesta lenda, sería destruído neste momento para construir o Forte de San Lourenzo. E, ademais, como poden ver, entre eles hai toda unha serie de trincheiras de comunicación que permitían o paso entre un e outro forte dos soldados estando a cuberto. De aí a denominación como caminos cubertos. E do outro lado tamén temos un plano de conxunto do que sería a fortificación moderna de Vilanova de Cerveira, o Forte de Lobelle que se fai neste momento, un forte de pentagonal, con 5 baluartes, moi interesante, e na zona xa da Serra, onde temos o convento de San Paio, teríamos tamén a Atalaya do Espírito Santo e este outro elemento nunha pequena elevación que tamén se denomina a Atalaya. Este, de feito, consérvase o sedían enteiro. Tamén contábamos con planimetría de detalle, a planta de Nosa Señora da Conceição, este sería o Forte de San Lourenzo, que, como digo, foi construído xa con posterioridade á guerra, ou este debuxo feito por Josep Lafuente, recollido no libro de Hermosilla de 1800,
que representa a Torre dos Ratos. Como sería a Torre dos Ratos? Hoy non a conservamos a base, o foso que circundaba a torre, pero polo menos a temos a través da documentación histórica. Este tipo de documentación foi fundamental, primeiro, para coñecer a planimetría antes de ir ao lugar, antes de empezar a traballar en campo para coñecer o estado de conservación destas fortificacións, tamén para observar cambios no propio territorio, comparar o estado de conservación actual co que sabíamos que tiñamos na época. E foi o que nos utilizamos para levar a cabo todo o proceso de lectura en campo dos restos das fortificacións. No caso do lado portugués, no caso do lado de Vilanova de Cerveira, as estructuras defensivas están feitas en pedra. Polo tanto, tiñamos que aplicar un tipo de metodoloxía que provén, tanto por unha parte, da prospección arqueolóxica, pero en este caso aplicado a zonas urbanas e ao estudo da arquitectura, como do que se coñece como análise estratigráfico de paramentos ou lectura de alzados, que é o que nos permite identificar os cambios que se producen nos aparellos, os cambios que se producen nas plantas e as distintas fases constructivas que podían conservarse, por unha parte, no castelo medieval, así como as transformacións da vila. Esta imaxe corresponde ao que nos quedaría do castelo medieval, que esta zona aquí, poden ver o recinto superior, cunha serie de torreóns, a barbacana, a rambla de subida, todos os engadidos posteriores de casas, estructuras, etc. Nesta planta estaría en verde marcado todo aquilo que se conserva desta época e o mesmo fixemos para a construcción moderna, para observar que elementos nos quedan na construcción moderna, que no caso de Vilanova de Cerveira son bastante poucas. Temos parte deste semibaluarte, parte deste foso, parte deste outro semibaluarte, do arranque deste semibaluarte, así como deste aquí. Todo o demais foi destruído cando se construíu, por unha parte, esta carretera que comunica camiña con Valença do Miño, así como a vía do ferrocarril que vai pegada á ribeira do río. Pero, como ven, todavía conservamos entre as casas parte desta cortina, isto en concreto esta de aquí, así como parte da estructura deste baluarte que está embutido dentro desta casa que tenemos en esta zona. Entón, con isto, o que fomos facendo foi analizar exactamente que elementos conservábamos en Vilanova de Cerveira, tanto da fortificación medieval como da moderna. No caso de Goián foi máis complexo porque en Goián as fortificacións son terreiras. Unha das características en xeral de toda a raya, pero especificamente da zona do Miño, é que hai unha combinación de estructuras que están feitas con materiais pétreos, con outras que están feitas con materiais térreos. Entón, por exemplo, o forte de Nosa Señora da Concepción, que, como vedes, é bastante grande, é unha estructura feita exclusivamente con materiais térreos. De aí que a súa conservación sexa bastante precaria na actualidade. Entón, a partir deste plano, o que fixemos foi digitalizalo e superpoñelo sobre, por unha parte, a fotografía do voo americano antes de que os procesos de cambio de todo este territorio fosan máis agresivos, antes de que houbera un urbanismo máis complexo en Goián e todo o tema da concentración parcelaria na zona entre Goián e o río. E con elo o que fixemos é ubicar nese entorno onde se localizarían máis ou menos, tentando digitalizar con unha base xeométrica os elementos no seu lugar, onde se localizarían as fortificacións que formaban parte deste conxunto no lado galego. Grazas a isto, puidemos, por unha parte, dibuixar directamente sobre o plano o polígono do que sería a fortificación, que isto que teñen aquí en cor
máis transparente e logo, unha vez con isto, fomos a campo e documentamos exactamente onde se sitúan esos elementos mediante o uso dun GPS e tamén observar que partes da fortificación se conservaban realmente. Como ven, temos parte da estructura deste baluarte, así como destes dous, a cortina de comunicación entre eles, así como parte do ornabeque. E con isto fomos tamén a campo e observamos, se se fixan, neste lado de aquí temos un corte do ornabeque que foi cortado primeiro cando fomos no ano 2003 para a construcción dunha areeira e na actualidade para unha zona de plantación de piñeiro, pero ven que está aquí un baluarte, o interior da fortaleza, outro baluarte e a parte baixa que diminúe a cara ao foso. E isto que ven aquí, que o límite dunha propiedade privada, onde dentro hai unha casa que está habitada, teríamos conservada de maneira íntegra a cortiña que comunicaba estes outros dos baluartes. E tamén se conserva inteira o camiño de comunicación entre a Praza Forte e o que sería esta media lúa. E con eso fomos elaborando de todas as fortalezas os planos do estado de conservación no que o que facíamos era intentar identificar en que grado se conservaban estes elementos, se estaban urbanizados, se estaban destruídos, se estaban ocupados por vegetación, alterados por concentracións parcelarias e incluso propoñer cales destas partes poderían ser musealizables, que é algo que nos incorporamos no seu momento á elaboración do plan director. Cando traballamos ali, no ano 2003, pensábamos, tanto nós como o arquitecto anterior que investigou esta zona, Jaime Garrido, que o Forte das Chagas estaba completamente desaparecido. Afortunadamente, nos últimos anos, temos a disponibilidade de acceder aos datos LIDAR, que, como saben, no caso do territorio español son de acceso público, os tratamos, os analizamos e o que puidemos comprobar que nesta zona onde supostamente se situaba o forte e que aparentemente é unha zona ocupada por piñeiro, estaban totalmente destruído. Localizamos esta estructura que ven aquí, que basicamente, como ven, sigue a forma deste elemento. Aquí se ve mellor. E teríamos tanto a trincheira de comunicación, que esta zanxa que ven, e que uniría o Forte das Chagas como a Concepción, como un baluarte, outro baluarte, outro baluarte e outro baluarte, así como a media lúa que estaría nesta zona de aquí. Neste caso está bastante arrasada, pero como ven, se conserva o perímetro e cun traballo de deforestación controlada ou de tala controlada podería recuperarse este elemento. E como este, moitos máis. De feito, no último ano que estiven traballando nunha estadía na Universidade do Miño, puidemos detectar novas estructuras que cando eu fixen esta investigación aínda non coñecíamos e que agora están aparecendo. Tamén documentamos a ausencia de materialidade, é dicir, elementos que hoxe en día están totalmente desaparecidos porque foron ocupados por novas estruturas, por polígonos industriais, por carreteras, etc., pero que tiñamos a través das planimetrías históricas e que nos permitiron comprender a complexidade desta paisaxe e a complexidade da fortificación desta defensa. Ben, unha vez que temos isto, temos que dar o salto, é dicir, vale, temos toda unha serie de elementos identificados, os temos documentados, sabemos como son, en que estado se conservan, pero ahora temos que intentar entender de que tipo de elementos se trata. E aquí é cando entra a parte de dotar de sentido ao rexistro arqueolóxico e pasar de ser rexistro arqueolóxico a ser patrimonio. Cando traballamos con elementos, por unha parte, tan efímeros, moitos destas fortificacións, como lles digo, están feitas en terra, moitas destas están parcialmente destruídas, ocultas baixo a vegetación, debemos acudir a outro tipo de ferramentas que nos permiten comprender a relación delas co territorio,
que se veía desde elas. O tema da visibilidade nas fortificacións é moi importante porque son lugares, como decía ao principio, desde o que controlamos o entorno. Entón, o que fixemos foi, partindo destes modelos digitais de elevacións do terreno nos que se dispuseron os polígonos das fortificacións, o que fixemos é unha análise das cuncas visuais utilizando ferramentas digitais, como neste caso, dispoñendo, por unha parte, o que nos observamos a 800 metros que esta imaxe dende a fortificación, que 800 metros é a distancia o que unha persoa pode distinguir, un ollo humano pode distinguir a unha persoa, e a 2 kilómetros que cando podemos distinguir o movimento dun conxunto de persoas, é dicir, de tropas. Entón, o que veíamos é que dende a Fortaleza da Concepción o que se estaba controlando era todo ese territorio envolvente no que se situaban as outras fortificacións, a marxe do río Miño, pero non se veía, por exemplo, a zona onde se emplazaba o forte que controlaba o paso, nin a zona onde se emplazaba a torre que controlaba o outro paso, polo menos a unha distancia de 800 metros. Si era maior a distancia a 2 kilómetros, onde podíamos observar as fortificacións do outro lado do Miño. E iso o superposemos en todas as fortificacións, é dicir, este é un modelo no que estamos sumando as visibilidades de todas as fortificacións, de maneira que eu podo saber dende esta zona de camiño, por exemplo, por onde pasa o camiño que comunica a Guarda con Valença, dende cantos puntos se controlada. Se ven, a cor azul corresponde a 12 puntos, é dicir, eu vexo dende 12 fortalezas este camiño. De maneira que as zonas por onde pasa o río, que esta, ou a vía terrestre, que é esta polo lado portugués, e a vía terrestre polo lado galego, que é esta, son as que están máis controladas desde estas estructuras defensivas. De maneira que parece que estas están dispostas precisamente para controlar non só a fortaleza veciña, senón todo ese conxunto, esa unidade fisiográfica territorial que está dentro das serras de Argalo en Galicia e as serras da Gabea, Salgosa e Cova en Portugal, pero tamén os camiños, tamén o río, tamén toda esa zona de tránsito e de comunicación, é dicir, están estratégicamente colocadas. Bueno, isto fomos facendo con todo o conxunto, con todas as fortificacións, con todo o conxunto de elementos, e o que fomos vendo é que ao longo de todo o territorio había toda unha serie de conxuntos defensivos que o que estaban facendo era controlar esas zonas de paso. Isto que ven aquí, bueno, está a fortificación de Tui, esta sería de Valença, Tui, Valença e todas as que teñen alrededor, e o que están controlando é a vía que conduce pola depresión meridiana en sentido norte-sur e que se corresponde xa con vías tradicionais, pois unha vía romana, unha vía medieval, moderna e así sucesivamente. E, isto complementamos co estudo dos fachos, das luminarias nas zonas altas, e o que observamos é que eses conxuntos, sería o conxunto atlántico que está entre a Guarda e Camiña, este o de Vilanova de Cerveira, Medos e Goián, que acabamos de ver, e no medio deles había toda unha serie de zonas intermedias onde aparentemente o control do territorio non era observable. Sin embargo, se complementaban con estas luminarias situadas nas zonas altas, neste caso no facho de Santa Tegra, aquí no facho que se sitúa no extremo sur da Serra do Argalo, que o que facían era complementar esa visibilidade das fortificacións a unha maior longa distancia que permite o control desde estas zonas altas. E con todo eso fomos delimitando a existencia dunha serie de subsistemas ao longo de todo o Miño, a cada un deles dimos unha tipoloxía, etc., que o que facían era articularse entre sí. E o que observábamos era que o que se estaba facendo neste momento, ao principio falamos de que neste momento se introduce a fortificación abaluartada, que responde a unha serie de principios defensivos dun arte militar concreto, que unha das súas
principios é que cada parte da fortaleza ten que estar controlada por outra parte. De aí que cando se deseñan, fanse estudios deste tipo de maneira que eu sei que desde esta cara do baluarte controlo esta outra, desde a cortiña controlo a cara e o flanco, e iso mismo lévase ao territorio. Igual que no deseño da disposición das fortalezas de San Felipe, San Martín e a Palma na ría de Ferrol están dispoñéndoas de maneira que o tiro non deixe ningunha parte da ría de acceso ao lugar de Ferrol sin control, o mesmo fixeron no Baixo Miño, é dicir, colocar as fortalezas de maneira que todo o territorio fora estratégicamente controlado. Perdón, e nos a partir de eso o que fixemos foi desenvolver un modelo teórico, que é ese que ven aquí, no que fixemos establecer unha especie de fórmula a partir da cal vemos que cada fortaleza ten controis dentro de si mesma, dende cada fortaleza se controla a outra, dende cada fortaleza e a seguinte forman un conxunto que, a su vez, desde este conxunto controlan o seguinte, de maneira que esa estrategia de control de todas as partes non só se aplica á fortificación, senón que tamén se leva ao territorio. E é o que leva, perdón, nos levou a establecer esta serie de conxuntos defensivos ao longo de todo o Miño, a Guarda Camiña, Vilanova de Cerveira Estás, Valença do Miño Tui, a zona de Verdoello, que hoxe sabemos que ten outro forte máis, a zona de Monsaó Salvaterra, que hoxe tamén sabemos que temos 2 fortes máis, e así sucesivamente. É dicir, en toda esa zona da raya temos en total 7 conxuntos que se continúan na raya seca, que actualmente estamos investigando, e que, además, na zona de extremo tamén tendrían outro conxunto que estaría controlando o paso cara a Arcos de Valdevez, dominando a Portela de Vez, que tivemos tamén a sorte coa Universidade do Miño de excavar este verán. Ben, vou a pasar moi rápido por esta parte. A miña investigación que comentaba antes no Miño, unha do que intentei facer foi aplicar esta mesma estrutura de investigación, este mesmo modelo teórico, a análise dos conxuntos, dos cascos históricos fortificados, observando tamén se existía ese modelo de fortificación e ver como se desenvolvía a paisaxe. O primeiro que fixemos foi identificar as tipoloxías de fortificacións tanto urbanas como non urbanas que tiñamos neste entorno, dándolles a cada unha delas unha nomenclatura, un tipo, etc. E con eso identificamos 3 tipos de modelos defensivos distintos. O que chamamos o modelo teórico de paisaxes urbanas fortificadas, que o que fixemos foi intentar definir como se aplicaban estes principios teóricos a estructuras das paisaxes, e para elo desenvolvimos un proceso de análisis que intentaba aplicar toda a construcción a través da guerra, identificando a que modelos teóricos respondían estas construccións. E chegamos a definir 3 tipos de modelos: o modelo defensivo complementario, o modelo defensivo simbiótico e o modelo defensivo unitario, que en breve saerá esta mesma semana nunha publicación. O primeiro corresponde a un modelo defensivo no que os espazos urbanos conviven 2 modelos distintos, non? Teríamos a convivencia moi próxima, pero sin tocarse, dun modelo anterior, que sería o medieval, e o moderno. E este sería, por exemplo, o caso de A Guarda, onde a fortificación moderna é independente da medieval. O modelo defensivo simbiótico é aquel que corresponde a espacios urbanos nos que existe unha superposición de 2 modelos defensivos cronolóxicamente distintos, pero onde cada un deles segue tendo unha entidade propia e é facilmente diferenciable do outro. Esta relación será un modelo defensivo simbiótico onde ambos funcionan ao mesmo tempo, beneficiándose cada un das bonanzas do outro, non? E facendo funcionen como organismos simbiontes, de aí a denominación.
Neste caso é o que correspondería á vila de Vilanova de Cerveira, onde, como veron antes no plano, é perfectamente identificable a fortificación medieval e perfectamente identificable a fortificación moderna. E, finalmente, estaría o modelo defensivo unitario, que correspondería a espacios urbanos, onde un deses modelos invisibiliza a outro. E non existe, ou só existe un deles. Normalmente, a fortificación moderna incorpora en su trazado a medieval, enmascarándoa con modelos propios dunha nova poliorcética. A fortificación medieval deixa de ter unha entidade propia e non é facilmente diferenciable da moderna sin un análise experto. Serán un modelo defensivo unitario onde un deles impón os seus principios defensivos sobre outro. Este modelo correspondería tamén aos trazados dunha nova planta e para nós é o que corresponde á construcción de Valensa como un dos seus exemplos máis significativos. Chegamos a identificar ou a determinar este tipo de modelos teóricos a partir da análise concreta de cada unha das trazas das fortificacións medievais e modernas, grazas a todo ese traballo que lles digo que fixemos a nivel de prospección urbana, identificando cada parte, o que se conservaba, en que estado, como a relación que existía entre a fortaleza moderna e a medieval e como esta se fora transformando. E a partir desto fixemos un modelo de ficha que recolle tanto as planimetrías medievais como todas as modernas, as transformacións, as lecturas de paramentos, a relación co territorio, a que modelo de tipoloxía de fortaleza corresponde e dentro delas a selección do tipo o que é. Con todo isto, dentro da zona do Miño, en total temos un modelo defensivo complementario, 5 modelos defensivos simbióticos e 4 modelos defensivos unitarios e agora estamos estudando na zona da raya seca, como digo. Ben, e a partir de isto nos quedaría a última parte, que é como construímos ou como nos percibimos as identidades desde este tipo de traballos. Evidentemente, esta é a parte casi máis subxectiva, por decirlo de alguna maneira, porque, ademais, para min entran certos sentimentos e certa proximidade pola relación que teño con este territorio. Aquí, unha vez que nos estudamos todo este entorno e analizamos a paisaxe, chegamos unhas conclusións, tentamos, por unha parte, traballar coas comunidades locais de diferentes maneiras. Por suposto, facendo ou participando en moitos programas de visitas guiadas, de traballos coas comunidades locais, tanto con asociacións locais dando charlas, barferencias, conferencias, participando nos colexios, etc., contando que non sabíamos sobre isto e ao mesmo tempo recibindo a información que eles nos podían proporcionar. E tamén intentamos facer dous modelos de documentais que xa comentei tamén no contexto das outras jornadas. Un que é Santa Cruz, o orixe da lenda, que poden ver porque os dous están disponibles en YouTube, no que explicamos un pouco todo o proceso de traballo no Castelo de Santa Cruz para a súa recuperación, pero ten unha perspectiva máis clásica, máis de documental, máis de explicar este elemento a partir da historia. E o Castelo da Froita, que é un documental onde o que intentamos é, a partir da recuperación do Castelo de Santa Cruz no lugar de A Guardia, documentar a varias persoas de alí para saber como eles perciben esa transformación, se sentiron partícipes deste proceso ou non, e como ven o propio castelo, despois de pasar de ser un elemento que pasara a mans privadas, o que non tiñan acceso, chamase o Castelo da Froita porque o común denominador entre todos os entrevistados eran que iban ali a coller froita, uns collan manzás, outro collar castanas, outros laranxas, pero iban ali a coller froita, por iso decidimos chamalo o Castelo da Froita, pero o que vemos é a un neno, a varias mulleres, a un pescador, a xente que está na peluquería falando sobre este lugar, e falando sobre como
se transformou este castelo e como perciben. O plan director puxo en marcha unha serie de dinámicas que precisamente o que tentamos facer é todo o que adquiríramos, todo o coñecemento que adquiríramos polo a disposición da cidadanía de moitos xeitos. Non solamente con visitas guiadas, sino tamén facendo unha página web, é dicir, proporcionando a documentación a que a quixera. E a partir de eso comenzaron a desenvolverse iniciativas locais dende eles facer ali visitas guiadas en canoa, en cabalos, ou andainas, ou xeiras, etc., como o Instituto de Estudios Miñoráns, que todos os veráns fai unha xeira a esta zona das fortificacións, e outras máis, que supoñen o inicio dunha dinámica que está poñendo valor esa paisaxe. Non solamente elementos concretos, que tamén, pero senón a paisaxe como tal. Hai un percorrido pola estructura dese territorio. É dicir, acaba convertindo isto nun recurso cultural que era precisamente un dos obxectivos do plan director. Pero isto, ao final, acaba pasando despois de 15 anos de actividades. É dicir, isto non é algo que sexa fácil de facer no primeiro momento, senón que creo que ten que ser un proceso de longa duración. Outro exemplo é a recuperación, como decía, no Castelo de Santa Cruz, dunha das casas que se conservaban dentro, probablemente co inicio nun dos cuartéis e que logo foron transformadas para a vivenda particular e que hoxendía alberga unha pequena exposición bastante modesta que intenta explicar a evolución desta paisaxe, os elementos que a compoñen, a propia guerra, o lugar de aguarda, así como todos os conxuntos defensivos que estábamos identificando. Pero, volvendo un pouco o que comentábamos tamén pola mañán, a revalorización do patrimonio, a establecer unha relación entre o patrimonio e as identidades implica tres cosas. Implica a necesidade dun uso, a necesidade dun aprecio social e a necesidade dunha relación coa identidade e coa memoria. Tanto vense esa memoria original, que sería o ideal, como a tradicional ou a actual ou a recreada, en certo modo, a través do traballo que nós como investigadores conseguimos facer para recuperar o coñecemento destes lugares. Eu sempre teño a sensación, cando estou aquí e cando traballo con este patrimonio na zona do Miño, que temos unha raya, pero temos dúas percepcións, e en certo modo era moito do que estábamos falando pola mañán. Eu acababa a miña tese cunha anécdota que sigo pensando que é igual, a pesar de que as cousas mudaron. Todos os anos facíase aquí na zona de Goián unha tirada de fogos conmemorando a toma de Goián por parte dos portugueses, na que realmente o que fan é tirar fogos dende a praza e tamén dende unha barca que está no río, e escoitabas, nos íbamos moito a ver eso, pero iba a xente de Goián, íbamos ali, sentábamos na praia ou no muelle, víamos a tirada, escoitábamos a música, xeralmente en silencio ou falando moi baixiño, e cando isto remataba, marchábamos para casa. Polo menos as 7 veces que eu fun, isto era así, é dicir, non había unha interacción, non había unha participación, non había unha correspondencia deste lado, e eu sempre tiña a sensación de que, en certo modo, estábamos revivindo unha realidade do pasado, non? Unha toma a que asistíamos, unha toma da nosa, evidentemente, simbólica e retórica, non? A toma de Goián por parte dos portugueses, que hoxendía había unha festa dun lado e do outro lado asistíamos a esa festa, pero non participábamos nela. E, en certo modo, creo que, en parte, non sei se responderá a algunhas das preguntas que facíamos pola mañán, isto ven de que dentro da significación hai diferencias entre os procesos de patrimonialización en Portugal e en Galicia, e creo que é extensivo ao resto da raya.
construíuse unha fronteira a través desta fortificación que, dun lado, era parte dunha sexta de construción do Portugal moderno e independente, pero que para o caso galego, para o caso español, supoñía a perda dun territorio. Entonces, eu creo que a diferencia do estado de conservación entre as fortificacións dun lado e do outro, en parte ten que ver con isto. En parte ten que ver, vas a Valença e ves aquilo é como un elemento imponente na paisaxe, que se cuidou, que se continuou, rematou de construir unha vez finalizada a guerra, mentras que no noso lado as fortalezas foron invisibilizándose, olvidándose, foi perdéndose a memoria e iso influiu moito no estado de conservación. Evidentemente, isto é unha percepción miña despois de estudar esta paisaxe. E tamén hai diferencias no proceso de revalorización. Hai unha maior conservación de elementos, sobre todo permanentes, da arquitectura permanente, que sigue procesos distintos á arquitectura en terra, unha maior conservación de elementos fortificados en Portugal. Creo que en certos, polo menos nos elementos permanentes, mantivose a memoria a través da materialidade, que en certo modo é moito máis visible. E creo que, sin embargo, en Galicia sufriu un proceso de invisibilización que intentamos corrixir a través do plan director e non sei se conseguimos, polo menos en todas as zonas. No noso caso, foi necesario recrear unha memoria, un aprecio, un uso social actual, unhas veces de maneira artificial, inducindo certas maneiras de facer, outras recuperando a memoria do olvido, outras recuperando a propia materialidade. Sí, sabo cortar. Aquí podedes ver arriba a Valença, abaixo a Nosa Señora da Concepción. Arriba é o que se conserva e abaixo apenas temos unhas liñas e todo ese territorio transformado e como este podemos poner moitos exemplos. E, bueno, invertimos moito en Goián, en San Lorenzo, no ano 2005, co Interreg, e os 2 anos estaba así. Isto é Valença, enfrente, onde hai un espazo residencial patrimonial de formación cultural, de lecer, que se vive. Do lado contrario, o estamos impoñendo, pero siguen sin haber unha relación entre as comunidades locais e o patrimonio. E mentras eso non pase, seguiremos estando así. Nada máis. Gracias.